Sarria mostrará esta fin de semana a súa raíña das festas de San Isidro. A mostra de Rubia Galega reunirá a unha vintena de ganderías nesta tradicional feira, recuperada o pasado ano. Nada máis chegarnos ao goberno, consideramos que había que recuperar esta feira, que leva 29 anos facéndose, nos parecía importantísimo, xa que o Concello de Sarria, un dos seus ingresos máis importantes, é a gandería e a agricultura. Unha tradición que o Concello contribúe a manter de novo co apoio da Deputación. Volvemos a apoiar desde a Deputación e do Concello porque creemos que é fundamental para o medio rural dar a conocer toda a potencialidade que ten. O Salón de Actos do Organismo Provincial acolleu a presentación desta cita na que tamén colaboran a Cruga e a Fricor. A Asociación de Criadores de Rubia Galega participarán cun bo número de animais e serán os organizadores do concurso que repartirá 1.700 euros en premios. Desde a Cruga participamos con 13 novillas da Diputación, da Granxa Galloso Castro e con 2 toros de exposición. E con gandeiros do Corgo e de Samos, un total de 75 cabezas. Pero a Frisona tamén terá o seu espazo coa poxa da Fricor deste sábado. O que se trata é de poñer en valor o gando que se recría en Galicia e que estes animales teñan unha saída comercial, evitando na medida do posible a dependencia do exterior, de ter que comprar animales de fora. O programa complétase con postos de artesanía e alimentación e un espectáculo ecuestre. E como novidade, haberá unha exhibición canina e unha demostración de aves de cetrería. O Concello agarda repetir o éxito de visitantes e vendas rexistradas na pasada edición.